Imos escoitar un pouco de música antes de abrir os sobres e desvelar os seus segredos e, por suposto, entregar os premios. Neste caso, é música que nos ven dada da man do grupo NHU. Moitas gracias ao grupo NHU por ese tema tan bonito. Recordamos que logo volveremos a escoitalos. A segunda intervención do grupo de música NHU.
Ben, aquí temos connosco a Xurxo, un dos membros do grupo NHU que parece que nos trae algo. Sí, isto que... A ver Un sobre. A ver se hai suerte. Moi ben, moitas gracias. Bueno, eu antes de que te foras quixera preguntarte algo sobre o vosso grupo, é dicir, cando vos formachedes e algo sobre a vosa evolución. Bueno, nós somos un grupo, podemos decir, bastante veterano, non? Formouse o grupo inicial no ano 73, e desde aquela, pois, seguimos facendo música, ainda que a nosa evolución, pois, é moi dispar, non? É unha evolución que empezamos facendo rock, e despois xa fomos derivando hacia o jazz, o jazz rock, e agora, pois, o que queremos é volver de novo a facer algo de rock, aproveitando os medios técnicos actuais e facer un LP de novo. Tendes entón algún proxecto así a Si, gravar vista? un LP, e despois, pois, patear, coller carreteira e facer actuacións que máis nos interesa, non? Tocar en vivo, en directo. Moi ben. Eu antes de nada quixera decirte, antes de que te foras, preguntarte que significa NHU. Pois NHU significa Unha hermosa noche al revés, porque foi unha noite que fixemos o grupo e o nombre tiñámoslo moi claro, non? Vaya, moi curioso. Moitas gracias. Esperemos que tamén esta sexa unha fermosa noite meiga. Moitas gracias, Xurxo. Vale, Ata sempre. Ala, moita sorte. Ata logo. Ben, pois vexamos agora...